Agora imos configurar no noso traballo unha cabeceira e un pé de páxina personalizados. Vou darlle o zoom, ben dende a barra de estado, ben con control e a roda do rato, e vou a configurar primeiro a cabeceira. Para configurar a cabeceira, ou ben vamos a formato páxina, inserir cabeceira, ou ben imos ao menú inserir cabeceira, onde está, cabeceira rodapé, vale? Estilo de páxina predeterminado, ou ben, inda máis fácil, clicamos na parte superior onde queremos inserir a cabeceira e aparécenos esta bandiña que ten cabeceira para o estilo de páxina personalizado e un máis. Clico no máis. Aparecerá a miña cabeceira xa creada. Nesa cabeceira o que imos facer é poñer todos proxecto Inventos Galegos, dous puntos, o invento que vos seleccionarades, vale? Se un colleu o futbolín, se outro colleu a calculadora, o libro electrónico, vale? A esta parte, imos darlle formato de xeito manual, é dicir, imos cambiar o tipo de letra, a tipografía. Eu vou a escoller, por exemplo, unha tipografía escolar, vou a darlle negrita, vou a darlle un pouquiño máis de tamaño, é demasiado, pois, por exemplo, uns 14 puntos. Esta parte vai a estar en vermello, esta parte non vai a estar en negrita, vale? E pola miña banda xa estaría. Agora, quero tamén cambiar cousas neste estilo de páxina. Vou despregar aquí, vou cambiar estas cousas na cabeceira. Ou ben formatamos toda a cabeceira, ou ben simplemente imos tocar a bordo e fondo. En bordo e fondo comezaremos co bordo. Eu vou meter somente un bordo que vai a ter un pouquiño máis de grosor e non quero que sexa negro. Por exemplo, quero que sexa vermello. Aquí axustamos a distancia do meu bordo o texto. Entón vou a poñerlle que sexa un pouquiño máis separado do que é por abaixo. Vale? Vemos como na miña cabeceira, se lle dou unha vista preliminar, aparece unha liña que voulle chamar filete para separar o que é a cabeceira do que vai a ser o meu texto. Este é un xeito de facelo. Tamén podemos facer outros. Por exemplo, outra idea, en vez de que sexa, pois sí, en vermello, Inventos Galegos, vou a darlle bordos a todos os lados, vou sincronizar ese 0,30 era moito, 0,20 para todos, de acordo? E vou a darlle unha área, un fondo que, por exemplo, pode ser un cor. E dentro da cor vou a buscar unha cor que sexa moi clariña, para que non interfira moito coa letra. Entón, por exemplo, incluso se non atopamos un cor que nos guste, podemos coller aquí unha cor e vou coller un rosa moi clariño, moi clariño, moi clariño. A ver que tal, vale? Moi ben, imos facer unha vista preliminar para ver como quedaría. Vedes, teríamos a nosa páxina cunha cabeceira personalizada, que se engadimos máis páxinas, outra vez metendo saltos de páxina, obviamente, para meter os saltos de páxina teño que estar no punto onde teño que estar, vale, e lle facemos unha vista preliminar para ver varias páxinas, vemos que todas as nosas páxinas teñen a nosa cabeceira, vale? Imos facer algo parecido co pé de páxina. Entón, poñémonos na parte que queremos poñer o rodapé ou pé de páxina e clicamos. No pé de páxina imos poñer o noso nome. Por exemplo,
os iniciais do meu apelido e segundo eso. Vale. A maiores, imos poñer o número de páxina, vale? Para poñer o número de páxina, o máis sinxelo vai ser aquí inserir campo, número de páxina. E todo isto, por exemplo, imos a decirlle que este parágrafo o alinee á dereita, vale? Do mesmo xeito que fixemos antes, podemos cambiar o tipo de letra que nos queremos para distintos tipos de letra, distintas tipografías, non teñen por que ter todos a mesma tipografía, de acordo? E podemos cambiar as cores do meu tipo de letra, vale? Entón, do mesmo xeito que tamén fixemos antes, coa escolar, podemos, coa cabeceira, o que podemos facer é cambiar o bordo e o fondo. No meu caso, nesta vez, só vou agregar un bordo que sexa por arriba, que sexa de cor azul 4, que sexa un chisquiño máis gordo. E, por exemplo, vou a poñer que sexa a trazos punteados e que estea un pouquiño máis arriba, vale? A ver que me fai. Moi ben, facemos unha previsualización das nosas páxinas, aumentamos esa visualización e, neste caso, non é que conxunte moi ben para este exemplo o que son as tipografías, podedes poñer as mesmas tipografías, buscade unha tipografía bonitiña porque notase moito, vale? Teríamos todas as nosas páxinas con a nosa cabeceira personalizada, Proxecto Inventos Galegos o invento que elexín, e o noso nome, sen dar excesivos datos persoais, a nosa curso e grupo, e o IES Francisco Aguirre de Betanzos, e números de páxina. No seguinte parte veremos como meter unha páxina de portada.